No, non podía faltar. En todas as campañas electorais, o Partido Popular anuncia solución definitiva para o sector naval público galego para despois incumplir todos os compromisos acadados durante a campaña como correu co dique flotante. E como correu con todas as promesas de Pemex. E que a min me parece un escándalo que ainda veñan a presumir do que fixeron con Pemex e os floteles. Dous floteles e casi non crearon emprego a cambio de regalar un dos mellores esteleiros galegos. E despois toda a carga de traballo que iba a enviar Pemex quedou polo camiño, en promesas incumpridas que é o que sabe facer o Partido Popular. E agora, en este ano electoral, pues evidentemente o Partido Popular nos volve a presentar como solución para Navantia Fene a fabricación de yaques para o parque eólico mariño Wikinger que promove Iberdrola en Alemania. A finais dos 70 comenzaba a vía crucis da reconversión naval, un plan que levou a cabo INI. O 5 de suño de 1981, o Goberno do Estado, mediante un decreto lei, otorgaba incentivos a cambio de despedimentos e prejubilacións. Astano é a gran víctima da reconversión. Na segunda reconversión, entre 1998 e 2003, foron 4.000 e 12.000 traballadores, respectivamente, os perdidos. Astano e Bazán pasaron polo adelgazamento dos cadros de persoal, limitación e trocos de actividade. Dende mediados dos 80, cando a planta de Fene foi a cabeza de Turco, no cambio de cromos entre o Goberno do Estado e Bruselas para a entrada na Unión Europea, perderonse 27.000 postos de traballo. En Astano e Bazán traballaron algún día máis de 16.000 personas. Agora quedan uns 2.000 en Navantia, 300 en Fene e unhas 500 en empresas auxiliares. A política dos sucesivos gobernos do Estado e o desinterese na defensa do sector naval galego dos sucesivos gobernos do Partido Popular na Xunta levou a actual situación do naval ferrolán. A situación do naval é límite debido ao seu diseño político a nivel estatal e consentido pola Xunta que ten como fin último o desmantelamento desta actividade na Ría de Ferrol. A cidade viu esmorecer non só os empregos do naval, sino a actividade económica e as oportunidades laborais que nacían o seu abeiro. Non son, pois, parámetros de estrategia político-electoral os que deben primar nesta situación de extremada emerxencia económico-social que arrastra a miles de veciños e veciñas de Ferrolterra as mans da miseria e os seus fillos e fillas á migración. Non é o debate das decisións políticas que se tomaron o que pode traer empresas que abran un horizonte para os milleiros de persoas desempregadas. É a hora de alentar e apoiar os proxectos que permitan trasladar o maior número de fogares ao fin da miseria e do desemprego. É hora, pois, de combinarmos estrategias de defensa do traballo que aínda fica sin destruir con decisións políticas que abran portas para conseguirmos novos nichos de emprego. O futuro económico e social da comarca pasa pola aposta decidida por dous eixos estratégicos de actuación. Diversificación industrial, ao redor da enerxía, o gas, o sector agroforestal e o marisqueo. O sector naval ten que ir máis alá da construcción naval, chegando á fabricación de equipos diversos, motores, turbinas ou maquinaria especializada para a explotación do cru e gas na industria offshore. A construcción dun novo dique que serva para atender as demandas das grandes unidades de transporte por mar. A industria offshore debe ser un dos elementos sobre os que xire a recuperación da actividade económica nas instalacións de Fene. Por iso, non chega a súa proposición non de lei que presenta hoxe, porque vostedes o que queren é acabar coa construción naval civil en Fene. Por iso queren dedicar o asteleiro agora a facer palas para eólica ou que sea con tal de pouco a pouco ir eliminando calquera posibilidade de que Fene traballe no naval. Por iso, a miña emenda vai no sentido de non oporse a que se traballe dentro de Fene para a industria eólica, pero sí de manter e de crear un real compromiso para que a construción naval siga sendo unha actividade fundamental do asteleiro en Fene. Por lo tanto, propomos engadir dous puntos.
Unha é presentar no presente período de sesións un plan de diversificación industrial para Ferrolterra, porque non pode ser andar a salto de mata en cada elección presentarnos un cubillito como si eso fora o futuro, presentar un plan serio de diversificación industrial para a comarca de Ferrolterra, establecer nos orzamentos para o ano 2016 a dotación necesaria para a construcción do dique flotante. Só así pode ser creíble que a súa aposta vai máis alá de transformar Fene o asteleiro de Fene en outra cousa e manter a actividade naval neste asteleiro. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.